Éxito total de participación e organización da primeira andaina solidaria en favor da Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia, celebrada este pasado sábado en Rianxo. Dende primeiras horas da mañá, a Praza Castelao converteuse nun fervedoiro de xente, entre os que se atopaban varios representantes da propia corporación municipal, como é o caso do alcalde Adolfo Muiños, que non quixo perderse tampouco esta cita solidaria. A organización logrou completar as 750 prazas dispoñibles, logo de ampliarse a capacidade dende as 500 previstas inicialmente. A ocasión ben o merecía, xa que todo recadado nas inscricións, como tamén coas doazóns a través do dorsal cero, ían destinadas á SANOC. En total, conseguiron recadarse uns 12.000 euros para a causa. A maior parte dos participantes, uns 563, decidíronse polo percorrido longo de 11 km, mentres que as outras 186 persoas participaron no percorrido máis curto, o de 4 km. Tanto unha como a outra desenvolvéronse por diversos enclaves do municipio, como é o caso do Paseo Marítimo e os Camiños do Mar de Taragoña, para regresar novamente ao punto de partida. Unha vez rematada a andaina na propia Praza Castelao, celebrouse un pequeno acto que serviu ademais de recepción oficial ao deportista local Adrián Mosquera, primeiro rianxeiro en participar nuns Xogos Olímpicos, que actuou ademais como padriño da proba.